Orbazai bailou ao son das gaitas e pandeiretas para festexar a súa tradicional foliada, unha cita que naceu hai poucos anos da ilusión dos veciños por recuperar as antigas xornadas de romaría que se vivían nesta parroquia lucense. Saliu hai 10 anos, cando empezamos aquí un grupo de veciños e veciñas a xuntarnos para pasalo ben, e logo despois a xente mantuvo unha ilusión e decidimos crear a Asociación Cultural Eriño de Orbazai. A cita celebra a súa 9ª edición e xa é, como ven, todo un festival folclórico. 5 grupos, incluído as escolas e o grupo anfitrión, amenizaron nesta nova ocasión a xornada que desfrutaron especialmente os máis novos. Failles moita ilusión sair, veñen no autobús xuntos e sair aquí e poñerse aquí a bailar diante da xente é a ilusión, non? Que os pequeniños do Concello que se vayan, aparte conocen xente, conocen outros nenos. Nos vimos de intercambio cos compañeros de Orbazai, eles invitaronnos a vir aquí, e eles terán que ir a Tui dentro de un mes e pico, terán que ir alá e esperemos ser tan bons atendendos como eles son con nós. Numeroso público asistiu á mostra na que houbo unha boa representación de diferentes estilos tradicionais tanto no repertorio como na propia vestimenta. Estamos ante un traje regional de gala que consta de falda, que es de paño, suelen ir muy adornadas, después la camisa lleva con puntillas, entredoses, es muy adornada. Despois chaleco, que en gallego é xustillo, e logo normalmente leva moi ensollado, e o sapo é a característica da nosa xoia. Pero ademais da música, ao longo do día puídose gozar de gastronomía típica, postos de artesanía e demostracións en vivo de oficios tradicionais. Durante o tempo que estamos aquí, pois vemos que unha pedra ao dereito do monte vai convertida nunha muller pandareteira, tocando a pandereta. Quero dar as gracias ás autoridades que estuveron aquí presentes, a alcaldesa de Lugo, da Diputación, Concello de Lugo, Comunidade de Montes, de Orbazai, Comunidade de Veciños de Orbazai, e iso é o que nos fai, os que nos axudan, e que realmente isto vai crecendo pouquiño a pouquiño. Unha aposta conxunta que pon a nota musical no impulso polo rural e as tradicións culturais.